Sí, porque además eso ya es incluso que, o sea, ten moita historia, ¿no? Detrás, máis de 100 anos, bueno, como que se desligou un pouco, certa vertiente se desligou un pouco da orixe, ¿no? Do swing ou a certos aspectos da tradición do jazz, ¿no? Me parece que o jazz se convertiu como no cabeza de cartel de improvisación, de calquer cousa que leve improvisación parece que ten que ser jazz ou é jazz, cando en realidade non sei se é así ou non, me dá igual en realidad, pero é unha forma diferente de facer música, ¿no? É unha forma de facer música no momento, escoitándose un montón, interactuando un montón. Eu penso, non sei que pensas ti, pero eu penso que esa forma de facer música, evidentemente, eso non pode pasar, non pode morrer, non pode, eso non hai maneira de que morra, non? Eu penso que esa forma de facer música é igual en toda a música popular. Cando escoito a xente aquí en Galicia facendo as jams de folk, é o mesmo. Sí. É o tema da música popular, non? En Chile, coas cuecas, chacareras e sambas. É o mesmo, a mesma linguaxe de improvisación, de oírse, Sí. de seguirse, de e o jazz é música popular. Sí, e que pasou entón? Eu non sei, eu aí ben, vale. Eu mira, Entra o trapo. se a min dame un pouco a impresión de que o jazz está hai moito de música pop improvisada. É un pouco no que se está convertindo o jazz moderno de agora. Que pop complicado con improvisación. Pero bueno, o sea, que o pop evolúa un pouco tamén está guai por esa vía, ¿no? Quero decir que ojalá todo o pop sea dun nivel brutal e conteña improvisación e sea un pouco máis real do que estamos vivendo nos últimos anos, que xa é todo como unha especie de holograma, fantasía, Photoshop, que unha irrealidade total, que non hai nin músicos detrás, que un fenómeno que está aí de calquer tipo, super vistoso, pero non hai nada detrás, é todo cartón. Entón, bueno, pues o gallao pop se pase ao lado oscuro tamén, pero bueno, tamén persiste o jazz, sigue evoluindo, quero dicir, sigue habendo artistas que realmente levan o jazz a outros sitios, non? Así os últimos anos, quen crees que está facendo así unha as propostas máis interesantes, os últimos 20 anos, 30 anos, non? Eu flipo como, bueno, pianista, eu encántame Sullivan Fortner. É un tipo que para min é super especial. Bueno, porque Sí, este ano estivemos pensando en traelo xunto coa Cecil McLaurin, pero non daba, claro. Sí, claro, un pianista sí, tremendo, tremendo. tremendo. Especial. Especial que toca música do 2021. Está tocando música de este ano, non toca Pero moi basada na tradición tamén, non? Totalmente, totalmente, sí. totalmente. E ao mesmo tempo é música de este ano, que é o rollo, non? Eso é o rollo de pa min, non? É como penso que, bueno, Entón, por un lado parece, pues, retomando un pouco, parece que hai como unha vertiente de que os que queren facer un pouco máis de cartos fan pop improvisado, non? Sí, foi a vertente dos 90 igual, Sí. ¿no? Cando apareceron pois esta xente de por un lado Kurt e Brad que facendo moitas cousas deste tipo, Kenny Garrett que falábamos antes deso tamén, Avishai Cohen, ¿no? Foi unha época onde empezaron a tocarse todo deixou de tocarse swing nos concertos, empezou a ser todo ritmos de pop, non ritmos rectos, todo de pop. Con melodías moi complicadas, todo moi ben tocado, perdeuse un pouquiño esa parte de ser máis libre, máis luz, máis flexible coa música, non? Eu penso que agora está retomándose un Sí, pouquiño como unha volta eso. á tradición, ¿no? Eu Son penso que como ciclos, eu penso sí. que se mira na historia un pouco, nos 70 outra vez chegou o jazz rock, pero
logo voltou, se son como... Sí. Non sei, sempre hai esa... Va para un lado e os outros queren tirar para outro lado, sí, non? Sí, acción, reacción, non sei como é o fenómeno, pero... Sí. Pero incluso aquí se nota, non? Que hai épocas que hai bandas máis eléctricas, todo o mundo fai bandas eléctricas, e outra época todo Dios volve a tocar estándares como se fora Art Tatum. Bueno, son épocas tamén das persoas, e tamén nos din un pouco das influencias de como te influye que tes alrededor sempre, non? Sí, eso, sí, sí, sí. É importante. Sí.